A finais desta semana daránse por rematadas as obras de recuperación do bordo litoral da zona de Barro e a Bruñeiras. O Concello confía en que o resultado da actuación, sufragada con fondos municipais, sexa do agrado de veciños e visitantes. E á vista está. A zona converterase con seguridade nun lugar de gran atractivo turístico. O que buscamos é que, unha vez rematado, pois se convirta nun reclamo turístico por a súa ubicación paisaxística, moi próxima á ponte da variante sobre a ría, que esperamos que tamén en próximas datas pois vexa xa rematada esa obra de instalación da iluminación na ponte, co cual, bueno, pois entre a actuación desenvolta no Talleraco como a propia iluminación da ponte e ese percorrido, esas sendas complementarias que confluyen ali, pois vayan a convertirse nun reclamo, nun atractivo. O proxecto permitiu ademais a recuperación e posta en valor dunha antiga fábrica de motores mariños. Procedeuse ao vaciado interior, a limpeza desas instalacións, era un antigo taller de fabricación de motores mariños, e o que se busca é, por unha banda, a consolidación deses muros exteriores, que siga quedando como un elemento patrimonial, un referente do patrimonio industrial da nosa localidade de Noia, un patrimonio industrial vinculado a carpintería de Ribeira e aos motores mariños que tiveron tradición no século pasado na nosa vila. A actuación verase complementada tamén no futuro cunha proposta para a instalación de paneis informativos e mesmo a exposición de motores ao aire libre que recollan a antiga actividade realizada nese taller e mostren a importancia que esta industria tivo no seu momento na vila.